Eu creo que é evidente que a vaga de lumes que acabamos de vivir pon en evidencia que hai un modelo fracasado do Partido Popular, tanto na xestión forestal, na xestión do monte, como en todo o que ten que ver con o noso desenvolvemento rural. Evidentemente, estes lumes prodúcense por as políticas de abandono, prodúcense porque falta prevención, prodúcense porque non hai ordenación do monte nin do noso territorio e é urxente que esta catástrofe que acabamos de vivir sexa realmente un punto de inflexión. O que non podemos é agora levarnos as mans á cabeza e unha vez que chove, chega o inverno, olvidarnos do problema, porque este problema vai a seguir e será cada vez un problema maior, terán máis intensidade. Polo tanto, é evidente que os lumes son responsabilidade directa do que non ten feito o Partido Popular durante estes 16 anos e tamén dunha xestión neglixente ante a que teñen que responder, e creo que a máxima responsabilidade está no presidente da Xunta, que debería de presentar a súa dimisión, porque non podemos confiar en el para xestionar o que máis nos importa, que é o noso territorio.